O xoves pola tarde trasladamos a Horta de Nusca Chousa, aquí o tempo da tarde. O que facemos é un tempo moi didáctico, moi divulgativo, moi participativo, onde a través de whatsapps, correos electrónicos, chamadas, podedes participar podedes... agora mesmo chamadas non, porque temos tanto retraso nos whatsapps e os correos que se abrimos teléfono quedanos todo material pendente e non queremos darlle saída. Depois sí. introduciremos as chamadas telefónicas. Eu veño con toda a gana do mundo para darlle salida a todo canto hai. Que tal, Nusca? Como vai? Moi boa tarde. Está o tempo estupendo, Está maravilloso. Eu estas son das que dudo que vaya a chover pasado mañán. Non mo creo, o sea, co calor pasado mañá, si, xa din que esta noite. Non, mentira, todo é mentira. Son rumores. Moi ben. Pois, imos lembrar, eso sí, o número de WhatsApp para aquel que estea escoitando e que aínda non fixo a súa consulta, poida facela de cara a semana que ven. 627-751-962. Fixeche os deberes, non? Ya botes aí todas as preguntas atrasadas. Todas, tamén preparado aquí todo. Todiño. Comezamos, pois, se vos parece. María desde Sanxenxo, dinos, gustaríame saber se poderían plantar na miña zona, atenta Nusca, erva dos coengos. Jesús! Esas folliñas que lle botamos ás ensaladas, que coñecemos como canónigos, non? Vale. Pregunta María, cando sería a época do ano para plantalos e que cuidados necesitan? E como lle chamastes? Erva dos coengos. Coengos. O coengos é un bicho ou é chamas así? Non, porque claro, canónigo tamén ten relación coa igrexa, sí? Entón, claro. Pois bueno, unha cousa que vin aprender. Pois, mira, é un tipo de planta que se dá mellor co frío, o sea, que se dá co frío, dáse mellor no inverno, que a pode plantar agora, sí que pode, pero está como máis predisposta a coller como máis enfermedades, que non lle vaya tan arriba, que lle colla algún hongo, que lle colla bichiños, entón, como é mellor de inverno, e ademais, é unha planta que soporta heladas super ben, eu recomendaríalle que a plantase, pois eso, cando acaba o verán, outoño, inverno, primavera, bueno, en pleno verán, pois non, pero como é un cultivo que ven rápido, porque ao mellor en 5 semanas ten para apañar, pois eso pode a plantar aínda agora hasta que lle vaya mal, e despois, pois, genial, que se lle vaya a dar ben, vamos, que de feito vai se lle inxar a horta del, porque de que é a planta xa para coller, hasta que empeza a grelar, non pasa nada, pasan solo unha semana ou así. Así que ten que estar pendiente de que non lle vai a grelo, porque tan pronto vai a grelo, despois as semilliñas nacen solas pola horta adiante. Así que, ánimo. Aí está a resposta, nosa amiga do programa, e buscamos máis. E agora imos poñer unha nota de voz dun ointe que se atreveu a mandarnos un audio que tamén podedes facelo, por certo. Genial. Hola, chamome Raquel, vivo en Ámsterdam. Boto moito de menos a terriña. Non solamente Galicia, senón tamén a terra. Eu nunca tuve en huerta, pero meus abuelos sei que tiñan, e cando íbamos a visitalos, pois sempre lle botábamos unha man non que facía falta, e máis volvíamos cargados de verduras e máis de todo o que tiñan. Ahora, como a vida non se detén, xamais, pois non lle podo preguntar a eles, pero queríache preguntar a ti, Nusca, se por casualidade me podes axudar a intentar plantar algo na miña casa. Vivo nun piso co cual tería que ser nunha maceta, en interior, e xa sabes que en Holanda hai moi poquinha luz, así que vai ser todo un reto. Pero bueno, me encantaría poder intentalo, porque bótase de menos comer algo pois que plantaches ti que as túas mans e máis lle puxeches o amoriño todo. E nada, mesmo empezamos cunha maceta e acabo cun huerto urbano, nunca se sabe. Así que nada, encantaríame saber se hai algo que se pode plantar e nada, darche as gracias por todo o que faz e moitos biquiños. Bicos para ti. Moitos bicos tamén, querida Raquel, que típico é iso de que os netos vayan á casa dos abuelos e que vayan a xudarlle, que en vez de arrancar ervas que arrancan os repolos que estaban a nacer e cousas así. Porque iso tamén pasaba na miña casa. Bueno, pois, sí señor, todo un reto. Unha, querer empezar de cero. Outra, nun piso. Outra, en contra, un piso interior. Dios mío, é que ten Ámsterdam, que non brilla o sol moito. Pouco luz, pouca luz, pouco calor. Podes plantar moitísimas cousas, sí, que hai cousas que se poden plantar, e incluso que se poden plantar que non sean moi exigentes de luz.
totalmente descartadas as solanáceas, porque como o seu propio nombre indica, necesitan luz de sol, así que eso descartámoslo, pero fixiñe como recollín así unhas cuantas plantas que non necesitan nin tanta luz, nin tanto calor, e para plantar en maceta. Escarolas, espinacas, aselgas e apio son unhas que ademais teñen pouquiña raíz e podense dar moi ben. Si escolle lechugas, que tamén son de rápido crecimento, e tamén hai algunhas que non necesitan tanto sol. Normalmente as lechugas que son oscuras ou rojas ou que tiran a rojizo soportan moitísimo mellor o inverno, o sea, o frío, e non lle fai falta tanta luz de sol para seren grandes. Esta é unha recomendación para todo o mundo, para Raquel a Ámsterdam, pero a calquera persona que queira plantar lechugas no inverno, que non escolle unha variedad de folla moi clariña, porque quen mellor soporta o frío van a ser as lechugas rojizas, as que son como máis de inverno, non? E despois, bueno, tamén podería plantar puerros, cebolas e zanorias, e como non, como lle acabo de decir a outra chavala que preguntou, rabanitos, canónigos e espinacas son tres cousas que se dan en pouquísimo tempo, porque en 4 ou 5 semanas xa estarían para apañar, e non son as que precisamente necesiten luz nin calor para seren bonitísimas. Así que, querida Raquel, eu a miña parte xa a fixen, espero resultados en un par de meses. Probas, non? Gráficas. Hombre, claro, probas. Sí, probas gráficas. Un saludiño. Imos con máis, Iago. Por aquí dinos como podo reproducir estas dúas plantas. Unha é que puxen eu aquí, a ver, espera, que escriben aquí ca miña letra, ramínculo, ou que tamén se coñecen como marimoñas, e outro, zapatitos da raíña, que son un tipo de orquídea, se non me equivoco, non sei? Sí, bueno, non é tipo de orquídea, é máis, non, que va. As orquídeas teñen unha característica moi común, é como a parte de arriba, a parte interior, que é como se, despois na parte de abaixo teñen, non sei, teñen máis ou menos como esa forma, non? O ranúnculo son dificilísimas de conseguir por semilla, ranúnculo, ves? Ranúnculo. Se sabía, eu que sei o que dixen, ranúnculo. É que vamos a ver, aquí Iago escribe e depois, claro, o problema é que eu tenho que ler. Menos mal que temos a fotografía, e con ela xa me fun chapando. Claro. Pois, pódense sacar as cachopas, este ten como se foran cachopas, como se foran unha especie de ceboliñas na parte de abaixo. É a maneira de reproducirse, non? O sea, quita as cachopas, sepáralas, e sepáralas en macetas diferentes, para que podan expandirse mellor. E a outra, que é os zapatitos de la reina, que podese reproducir tamén por semilla, pero é dificilísimo, porque son moi pequeniñas, hai que deixar que a flor madure de todo, que non pudra, de que sé que fai como unhas bolsiñas e ten aí unhas semilliñas diminutas, que apenas hai que enterrar cando as queiras semillar e non lle pode dar o frío nada, porque senón xa non germina, porque son tan chiquitinas que teñen moitas probabilidades de fracasar. Entón eu recomendolle simplemente comprala no viveiro, total, estas son de a patacón a dúxia. E a outra non, a outra sí que a pode reproducir mellor por cachopa. Moi ben. Sí. Fenomenal. Pois veña, imos con máis respostas. Teño un iris plantado dende hai 4 ou 5 anos. Sempre lle saen follas, pero en todo ese tempo aínda non vin ningunha flor. Carai. Dime que necesita para florecer. A ver, os problemas poden ser varios. O iris necesita luz de sol directa. E se ten bastantes follas, estamos falando de que nitrógeno ten dabondo, o sea, que o abonou ben. Pero faltalle fertilización, o sea, faltalle fósforo e potasio, que son os dous nutrientes que necesita calquera planta para poder dar flores. E iso, pois, pode comprar un fertilizante específico que teña fósforo e potasio, que non ten por que saber o nombre, tamén pode chegar á tienda e dicirlle quero un fertilizante para que as plantas me dean flor. E xa na tienda xa saben o que lle teñen que dar. E se non, sempre pode aportarlo con ceniza de madeira queimada, non do churrasco da barbacoa non vale. Porque ten grasa, porque ten grasa, porque pode por moitos motivos, porque atrae roedores, porque sempre ten o cheiriño ás sardiñas ou ao churrasco. Ceniza de madeira, tonas de plátano secas e trituradas, ou humus de lombriz.
E se me apura, pode facer un purín de ortijas, diríalle de perlas, porque agora ainda as ortijas podemos encontrar algunha que non ten ainda as flores, e podemos facer un purín. E nada, que lle dé o soliño. É así. Pois Sí. Era máis. moito ánimo. Por aquí dinos, nunca se me deu ben a planta do tomate e desistín de plantala fai anos. Probablemente porque non facía un bo abonado e fertilizado da terra. Este ano vou no intentar de novo, pero gustaríame que me explicaras brevemente se os tratamentos preventivos que lle das, xurro de ortigas, erva dos amores, de consolda, hai que aplicar a diario ou chega con 3 veces a semana. Cal sería o mellor momento do día para botarlo? Mira, o mellor momento do día para botarlle calquera aplicación a calquera planta do mundo, isto vale para todo, sempre é pola mañán moi temprano, pero isto non me refiero, cando digo pola mañán cedo, non me refiero á hora que te levantes, que ti ao mellor pensas que te levantas cedo levantándote ás 8. Non, cando digo pola mañán cedo é cando se levanta o sol. Se o sol está empezando a despertar ás 7 da mañán, esa sería a hora perfecta para aplicarlo, antes de que chegue o calor, porque calquera cousa que se lle aplique a unha planta de maneira foliar, que é o que está buscando ela, sea preventivo, sea curativo, se lle dá o sol podémolo queimar, aínda que só sean simples gotas de agua. Entón hai que dar tempo para que chegue a secar ben antes de que chegue a forza do mediodía. Esa sería a mellor forma, que non pode polo traballo ou polo que sexa, a última hora da tarde. O sea, cando xa perdeu toda a forza e a intensidade o sol, a partir das 7, 8 da tarde ou 9, tamén estaría ben aplicarlo. O sea, cada canto tempo, non? Que me dicía cada día, Dios mío, eso é moitísimo. Faloume de consuelda rusa, bardana, purín de ortijas, non sei que dixastes de namorar. Creo. Porque o que te coñeces como bardana... Claro, escoita, que me vai dicir Iago que... No, pero o galego normativo eu o que atopei foi erva dos amores. Dos amores? Sí. Ai, podes saber, sabes por qué? Por qué? A ver. Non sei, é porque a miña imaginación vai así de tal. Pero a bardana caracterízase porque bota unhas floriñas parecidas como unhas alcachofiñas pequenas, pero que se pegan moitísimo a roupa. De feito, un animal, un can ou así, que pasea por uno, depois pégaselle todo o rabo, con todo, bueno, tese que cortar o pelo, o sea, e ao mellor... Pero de decirte que cortar o rabo. Non, cortarlle o pelo, iso porque fai unha maraña, o sea, que é tal. E ao mellor como... Si, nunca xogastes que che botaba o rapaz... Sí, son estas que son como... Uns pinchos. Longuiñas. Non, ese é outro, ese é como un tipo cebada ou trigo, sí. Non? Que dis que tamén. Sí, que faces as trompetiñas, non? Non, a bardana é como violeta, son como unhas boliñas, pero bótalas e quedache pegadas hasta o raso. Entón, como que veñen a ti os amores, sí, non? Claro, sí, como que os botabas así para dicir esta justa, me pode ser, bueno, é cal era a pregunta, porque depois me pides. A ver, gustaría cada canto tempo, vale, xa collín o fío, Iago. Mira, eu si teño que recomendarlle 2 plantas para poder prevenir todos os hongos da horta, sería a cola de cabalo e as ortijas. Esos son as number one, as primeiras, as que habría que ter na horta, sí ou sí, plantadas, incluso, sin ter que ir por elas ao monte nin a nada. Con esas 2, e facendo como un alterne cada semana, unha vez á semana máis ou menos, que non podes 10 días, que podes, pois en vez de 8 días, 7, 6, máis ou menos, non? O importante é ir contrampeando as 2, porque as 2 son moi boas, un purín, estou falando de cada unha delas. As 2 son moi boas, pero cada unha especialízase en unha cousa en particular. Isto é como cando os meniños teñen fiebre e hai que dar Dalsia-Piretal. Sí. Non debería de ser as marcas, non? Tarde. Bueno, pois isto sería unha cousa así parecida. Iago, non te rías? Non me río. Que me dá tamén a risa. Sería unha cousa parecida. Todo, por exemplo, coller cola de cabalo e aplicarlle a cada semana, igual sobresaturas do compuesto que ten a cola de cabalo. Pero se vamos contrampeando a cola de cabalo e o purín de ortija, vai a ir genial. Estupendo, moi ben. Sí, bueno, despois en menor medida tamén a consuelda e a bardana, consuelda rusa e a bardana. Estou falando de purins tamén, que é unha concentración macerada que fermentou. Estas 2 tamén, pero en menor medida.
Pois agardamos que a nosa comunicante Que lle vaya tome boa ben. nota. Eu animo a moitísimo Sí. se quere empezar a plantar os tomates. Os tomates son moi jalopíns á hora de comer, necesitan unha terra moi fertilizada, porque date conta que unha plantiña que apenas mide 1 metro pode dar 4 ou 5 kilos de fruto. Eso hai no que alimentar, non sale de la nada. Quero dicir, non é unha planta que dá 2 frutiñas, dá moito. Entón hai na que manter sempre con humedad e moi ben fertilizada. Imos con máis preguntas, Diego. Creo que nos dá tempo a escoitar outro audio que nos deixou un ointe. Boas tardes a todos. Eu queríalle preguntar a Nuska. O outro día estive encavando a miña horta e encontrei uns gusanos enroscados. Como fago para desfacerme deles? Porque supoño que son malos para os meus cultivos. Podo darllos ás galiñas? Un saudiño para todos e moitas graciñas. Gracias a ti, Hola, amiga. que tal? Moi boa tarde. Mira, eso de gusanos enroscados poden ser como 500 diferentes, non? Pero normalmente o problema é porque os gusanos á horta non van a nada, botámolos nós fijo. O problema normalmente ven de haber botado un esterco que estaba sin madurar. O sea, un esterco sacado da corte ou que só leva 15 días ali e despois ti bótalo. Porque o esterco é a comida máis preferida de un montón de insectos, de bichos, de cucarachas, de moscas, de todo tipo, de tabáns, de... Todos van, unha merda recién plantada, van todos a poñer ali os ovos e a comer. Entón, estamos sementando larvas, entre elas estes bichos rosca, que normalmente son pequenas larvas de futuros escarabajos, que sí, son malísimos na horta, e que os pode dar ás galiñas, por suposto. Como quitalos un a un, pero é complicadísimo porque viven baixo terra, e non hai nada na superficie da terra que lles diga, que ben, vais dar unha volta á parte de arriba. Non van a vir, van a estar enterrados, co cal para nós é imposible velos, a non ser que esteas remexendo como estaba a nosa amiga, e encontrounos. As galiñas directamente porque elas digiérenos perfectamente. E despois, a recomendación principal é non botar esterco maduro. Ten que estar compostado ou polo menos fermentado un par de meses. Teñen que pasar 2 lunas cheas por riba. Ten que ferver na horta, en montes, facer unha meda e deixalo que fermente. Para matar, Mínimo, sí, ¿no? mínimo, para darlle tempo a saliren eses bichos, a que eclosionen eses ovos e que se marchen, e a maioría deles, e outra para que o ter o esterco apilado fermenta. Ao fermentar sube de temperatura a 50-60 grados e moitos dos patógenos que hai na caca morren. Entón, pois, como que disminuímos a incidencia das gravedades que depois aparecen así nos cultivos. Pois eu creo que ainda lle dá tempo a Nuska. Sí, porque esta é rapidiña, mira, dinos por aquí. Rapidiña de llago. Sí, pero esta sí, Quería saber se esta planta é a chuchamel, teño moitas na horta e quería saber se a poden comer as galiñas. Poden a comer as galiñas e hai perfectamente can, porque ademais que hai agora mismo en todo Galicia. Chuchamel ou chamanlle tamén o vinagrillo. Poden a comer as galiñas e podemos a comer nós, o sea, pode a comer ela tamén. Pero, bueno, se tes problemas ao mellor de cardíacos ou de circulación ou así, con moderación. Pero as flores podense comer en ensalada tranquilamente, e eu criei-me toda a miña vida indo para a escuela roendo vinagrillos. Ademais, tiñamos como esa trifulca de a ver quen colle máis, porque a marjan teñen como... que che van facer así, que é como un limón, non? Entón, ti cóllelos todos, e metíamos como 20 ou así, a ver quen aguantaba a comer máis cantidad en menos tempo. O sea, que sí que se poden comer. De feito, podense botar en ensaladas, pode ser como condimento, poden usar en infusións ou así, e nada, que dentro dun mes a marchan, quero dicir, ás veces temos de mala adversión a unhas plantas que non nos son tanto. Hai que aproveitar agora, que aínda estamos a tempo, que nada marchan. Nuska, tes que marchar ata a semana que ven. No, hasta outra. Ata a próxima. Teica. Son as 5.